O Concello de Ribeira vende a aprobar recentemente as bases de contratación para unha convocatoria de oposicións para a cobertura de varias prazas de traballadores municipais. Entre as vacantes a cubrir figuran a de auxiliar de biblioteca e a de arquitecto técnico. É unha oferta de emprego que vende atrás, ahora vaise a ver no próximo mes tamén ampliada ca oferta pública de empleo do ano 21, pero en definitiva xa permiten que algunha cuestión importante como é a biblioteca que estaba con interinidade ou ben en este caso o que pode ser un aparellador municipal que tamén sufrimos a baixa fai xa tempo do que ocupaba esta plaza. Pero a maiores tamén se prevé a creación dunha bolsa de emprego para a contratación temporal de máis persoal, entre eles tamén un psicólogo e persoal docente para o Conservatorio Municipal de Música. Pero que digo que se van a ver complementados co que vai a ser o novo personal, que basicamente leva un importante número de policías locales, que leva o que é un técnico de contratación para todavía pois seguir dando un pasiño máis na actualización. Este Concello moitas veces pois se lle mira o tanto por cento do que licita, non se mira a cuantía. Este Concello este ano licitou 12 millóns de euros durante todo o ano, que é máis que todos os concellos de Barbanza xuntos. Por lo tanto, bueno, a veces os números poden levar a engaños de inanición de determinados servicios que, como digo, pois ainda vamos a reforzalos moito máis, como que é o vigilancia urbanística e como é outros servicios que teñen baixas, como era o de obras e conserjería.